Bom, depois desta tan boa introdução ao tema dos símbolos, vamos a comenzar esta charla de hoje que trata sobre os filósofos egipcios, as escolas de filosofía no Antigo Egipto. Há muitas formas de abordar este tema. Já non é pensável, ou sea, já ninguén defende que a filosofía como tal nasceu, por exemplo, na Grecia. Quizás a forma grega de facer a filosofía é unha forma especialmente racional, que joga con opostos a través da dialéctica, mas os propios filósofos gregos, eles dicían que aprenderon filosofía en Egipto. O sea, que era normal mencionar Egipto como a universidade iniciática ou a grande universidade de coñecimento en todas as áreas, pues prácticamente durante miles de anos. Platón, por exemplo, esteve en Egipto, segundo, pelo menos, as correntes neoplatónicas. O propio en Heliópolis, se dice, además. Pitágoras, se dice que esteve en Tebas. Solón, se dice que esteve en Sais. O sea, que eles aprenderon as chaves de oro dunha nova cultura, que ia ser a grega, aprenderon en Egipto. Os propios filósofos presocráticos, especialmente os da escola de Anax, que eran todos Anaximandro, Anaxímenes, Anaxágoras, etc., tamén tiveron fortes raíces con a sabiduría egipcia. O sea que non podemos dizer que a filosofía nace na Grecia cando os propios filósofos gregos dicían que aprendían filosofía en Egipto. Até a propia palabra filósofo, que geralmente asumimos que, y con ese nomen, ¿no? Con esas letras en grego, é Pitágoras o primeiro que a pronunciou, porque se diz que alguén chamou a Pitágoras Sofos, sabio, e ele dice, no, Sofos eu non soy un filósofos, soy un amigo da sabiduría. A palabra amigo da sabiduría existe en egipcio, e nos propios textos de Tot aparece mencionado como Mer-Her, que significa amante da sabiduría, o sea, é o enamorado da sabiduría. Claro, é evidente que quizás a filosofía en Egipto sería de unha forma quizás diferente de como se manifestou, e este foi o grande aporte da Grecia, como se manifestou en toda a parte da Hélade, ¿no? Clásica. E depois, a partir de aí, pues prácticamente con a helenización feita por Alexandro Magno, eso se expandió prácticamente para todo o mundo coñecido daquela época até a India. E esa forma de facer filosofía, aínda o religioso, como ya está bastante ben demostrado, todos estos místicos religiosos tentaron fundamentarse tamén nos esquemas propios gregos, porque o esquema grego era moito poderoso para trazer elementos moito abstractos á razão discursiva, o sea, unha forma de raciocinar que se pudese falar sobre as coisas, porque antes quizás estaba asociado máis a vivenzas, ¿no? A vivenzas de símbolos ou a unha mente que non joga con os opostos, mas que entende con imaginación e intuición, como aparece mencionado na conferencia do director internacional. Entón, claro, esta forma, frente ao avance dese, entre aspas, materialismo, ou desa forma que dese un pouco e que permite o acceso a muitísima máis xente aquelo que quizás antes non podía tanta xente chegar, pois se comeza a falar en termos gregos de textos persas ou dastrianos, de textos místicos egipcios, dos textos órficos, que eran unha Grecia máis profunda, de textos egipcios. Aquí nacen, digamos, a greguización, se se pode chamar así, o sea, o facto de ser grego, o facerse grego, asumir unha vestimenta grega, daquelo que antes era máis mistérico, era máis secreto, era máis simbólico. E nese sentido, efectivamente, as escolas gregas tiveron unha importancia enorme. Mas en Egipto se facía filosofía e había aínda os filósofos con nomes e apelidos. Eu teño dividido a charla en varios puntos que ten que ver con unha sabiduría filosofía expresada a través de símbolos, o sea, expresada a través de vivenzas internas, a través de analogías, e depois unha segunda parte que sería, pues, o que son chamados os sebait. O sebait é esa palabra que aparece lá, que significa tratados de sabiduría. É o que depois na Biblia se va a convertir en literatura sapiencial. O sea, que é o mesmo, son libros de sabiduría. E se proba
que varios dos textos da literatura sapiencial, por exemplo, os proverbios da Biblia, provén directamente dos textos egipcios. E, además, por máis que se esforzaron durante quase un século en intentar demostrar que os egipcios tiñan copiado aos hebreos, ya há un número de descobertas suficientes como para que sea prácticamente inequívoco que non, que os máis antigos, ya da época do propio Ramsés, os textos sapienciais da época de Ramsés foron anteriores, evidentemente, a aqueles que aparecen na Biblia como literatura sapiencial. E os textos son tal cual, quer dizer, temos o libro de Proverbios, por exemplo, e os textos da Menemope, en comparação, son frase a frase, o sea, está copiado. Tamén non é mao, é lógico. Quer dizer, os hebreos eran un pobo moito práctico. Cando eles se encontraban con textos de sabiduría de diferentes lugares, igual que eles tiraron textos de Acad para facer toda a historia de Noé, por exemplo, de Moisés, porque a historia de Sargón de Acad é idéntica á historia de Moisés, pois tamén tiraron de textos posiblemente súmeros para facer o Génesis bíblico. Que eso é sagrado? Claro, era sagrado. É palabra de Deus? Sí, nun sentido abstracto. O sea, no sentido abstracto de que estes sabios procuraban esa dimensao do mistérico e tiraban de aí símbolos que depois encubrían moitas verdades en moitos ámbitos, en moitas dimensões, e que formaban parte dunha especie como de traduzao ao vulgar de ensinamentos extremamente secretos e moito polivalentes. Entón, pues, eles facían eso. Eso era o normal. E, además, eles que se tiveron contacto con tantos povos, é lógico que fixesen eso. E aquí ya nos encontramos con os Sebait, que son os textos de sabiduría. A palabra Sebait, que significa libros de sabiduría, ven de Seba, Sva, que significa estrela. A propia palabra estrela, que son as primeras dúas letras, máis o determinativo de estrela, que tamén se pronuncia Sva, é igual, é a mesma palabra. Curiosamente significa ensinamentos, ensinamentos, aquele que ensina, significa porta e significa estrela. E podemos facer jogos de palabras a un autor oriental da India que dicía que para tentar penetrar o sentido esotérico de textos antigos había que ir a todos os significados das palabras e depois facer construcións mentais con todos os significados de unha palabra. En certo modo, significa porta, significa sabiduría, que fácil é ver a porta que leva a estrela, ¿no? A porta que leva a estrela, a sabiduría a porta que leva a estrela. Curiosamente, a palabra sabio portugués ou español é prácticamente idéntica, non tanto como ya a palabra sofos, que se afasta un bocadiño, es vea. De aí ven os chamados Sebait. Os Sebait son os libros de sabiduría, mas neste caso ya temos filósofos con nomen e apelidos, porque eran persoas que formaban parte do patrimonio de sabiduría geralmente asociado ao Imperio Antigo Egipcio, que depois os escribas copiaban os seus textos unha vez e outra vez e outra vez e outra vez, e eran, digamos, os exemplos dunha vida filosófica. O sea, eran textos de filosofía ou de sabiduría para como viver de forma justa, de forma armónica, de forma verídica, honesta. Eran filosofía práctica. O sea, filosofía, podríamos chamar agora moral, mas non son moral, porque tamén entra en reflexiones puramente filosóficas, mas o máis importante é o exemplo, é a moral, e en certo modo eran pues, os paradigmas daquilo que se debía seguir. E os propios nobres ou a xente que tivese cultura suficiente, e non só, porque há ensinamentos dirigidos ao povo directamente, quizá de forma oral, tiñan acceso a estes coñecimentos nos seus encontros, nas súas lecturas, nas súas bibliotecas. Unha persoa instruída tiña que coñecer a estes autores. Claro, nós coñecemos en total 17 Sebait, é o que chegou até nós, que chegaron moitas veces en copias do Imperio Medio, chegaron en copias do Imperio Novo, e aínda ya da época saíta, e aínda ya da época tolemaica, o sea, chegaron ya más, eses 17 quizás sellan unha parte de un todo máis grande. O sea, quizás eles tiñan, claro, non sabemos cuántos tiñan, e non hai que confundir estes textos con os textos herméticos, que é outra liña de coñecimento, que vamos a falar agora. O sea, que por un lado temos textos sagrados, vamos a chamar así,
que son los que aparecen, por exemplo, nas vendas das momias ou aparecen nas propias paredes das sepulturas. Que, por exemplo, o libro da oculta morada, chamado o libro dos mortos, tan famoso. Temos, por exemplo, tamén os textos dos sarcófagos, que son textos que aparecen escritos nos sarcófagos de época, desde o Imperio Medio, cando comenzan a aparecer estes textos. E depois temos os máis antigos de todos, que son os textos das pirámides. Os textos das pirámides, aqueles que estiveron en Egipto, na viaxe que fixemos este ano, bueno, o ano pasado ya, entramos na pirámide de Unas, eu tentei entrar 3 veces, estaba sempre en obras, non conseguí, en 3 viaxes que fez antes, porque está toda a cuberta de inscripções con o que podemos chamar o libro máis antigo escrito da humanidade. E digo libro porque textos escritos temos textos hititas, desde o ano 2100 a.C., temos textos sumerios, más libro, o sea, un texto con una extensao suficiente como para ser, no sé, 100 páginas, 150 páginas, no tiñamos nada. E os Vedas se transmitiron de forma oral. O sea, que se os Vedas son máis antigos, que o proben, ¿no? Ten que probar, porque as versoes escritas son moito posteriores. Entón, os textos da pirámide de Unas, que da quinta dinastía, é a primeira vez que aparece os textos das pirámides, aparece un texto sublime, misterioso. Ben, todos eles, o libro da oculta morada, os textos dos sarcófagos, os textos das pirámides, mas todos os textos que aparecen asociados ao mundo funerario, o libro das portas do Aduat, o libro das horas e moitos outros libros que están enteros diseñados nas tumbas, esos son textos sagrados. Só que, claro, aquel que tivese as sabes para entender o significado profundo destas analogías, destes símbolos, serían textos profundísimamente filosóficos. No tendo estas chaves, o único que podemos facer é arrañar, o sea, tentar arrañar un pouco, a ver que podemos tirar con un pouco de coñecimiento de simbología, de estudo de Egipto, con intuizao, comparando con outras escolas ou con outras civilizacións, mas saber o significado exacto dos textos das pirámides, bueno, eso é o propio libro da oculta morada, os textos dos sarcófagos. Además, temos outro problema. E é que, segundo os propios clásicos gregos, romanos, e depois os propios padres da Igrexa, nós temos como mínimo 3 lecturas dos jeroglíficos, como mínimo. O sea, estaba a lectura literal, que foi a que desenvolveu Champollion, o sea, tais signos significan como están lá, tais signos representan tais valores fonéticos, sílabas, por exemplo. Dentro deles, algúns asumen natureza ideográfica, como pode ser esa especie como de papiro que significa concepto abstracto, o a estrela, ¿no? Que significa estrella, no se lee, o sea, se leen os outros símbolos, mas eso no se lee como son. Mas os clásicos dicían que además desa forma de leer o jeróglifo, tiñamos a forma ideográfica pura. O sea, que os textos serían unha sucesao, estamos a falar do jeróglifo, no do demótico, ni do hierático siquiera, do jeróglifo puro. Era unha sucesao de ideas, panorámicas de ideas. Como explica Plotino, ¿no? Plotino, él fue egipcio. Él nació en Licópolis y se educó en Egipto. Y él decía, los jeroglifos se ven en panorámicas, son panorámicas de ideas, son como escenas panorámicas de ideas. Entonces, cuando estamos a leer cualquier texto, pues, no sé, dos sarcófagos o libro da oculta morada, estamos a leer a parte máis superficial, que para nós ya nos enriquece enormemente, e a sucesao de ideas que está presente no como valores fonéticos, no como letras, ni como sílabas. Eso ninguén faz eso. De facto, non só ninguén faz, sino que os propios egiptólogos, desde Gardiner, ¿no? Na súa famosa gramática, dicen que eso no se debe facer. O sea, que nunca se pode ler o jeroglífico, se pode ler de forma ideográfica. Alma de cántaro, como pode dizer iso? Si a xente que vivió con os sacerdotes egipcios, que estaba ainda viva a cultura egipcia e a filosofía egipcia, dicían o contrario. O sea, o que tú non seas capaz, o que nós non seamos capaz, que teñamos esquecido completamente iso, non significa que iso non exista. Está claro, sabendo cada palabra, cada imagen, cada símbolo, todos os seus significados, e facendo asociação de panorámicas, de sucesao, de imagen símbolo, quizás
podría dar lugar a ideas radiais que saen desde o foco principal enorme. Mas eso nos notemos. E tamén notemos, porque os propios padres de igrexa e os clásicos gregos e romanos dicían que, ademais de o que sería a alma, o sea, estaría o corpo da linguaxe, que sería propiamente os valores fonéticos, e asociado e comparar eso con unha lingua. Depois estaría os valores ideográficos, que sería en base a meditación da sucesao de símbolos que aparecen lá e o coñecimento de cada un dos significados destes símbolos. E depois estaría o secreto. O sea, o secreto era simplemente ensinamentos que daba o mestre ao discípulo, onde dicía, cando veas tal coisa nun símbolo, hai que dar a volta, hai que contar 3, 4 para atrás, o sea, encriptado, era un sistema encriptado de coñecimento. Na parte secreta é posible que existisen moitas formas de encriptación, onde cada unha delas daba unha mensaxe diferente, e pelo menos nos textos máis importantes, máis sagrados, non me refero... Mas cando nos lemos, por exemplo, as máximas de Maat, o sea, 42 regras da lei, a confesión negativa do difunto, evidentemente aí ten que haber, pegando cada signo e todas as ideas que se desprenden, eso ten que dar un código moral, metafísico, filosófico sublime. Ninguén investigou nunca iso, ninguén. O sea, se escribieron libros e máis libros e máis libros sobre as aplicacións da confesión negativa do difunto, das regras de Maat, de 42 regras de Maat, e até se quere convertir nun tratado moral universal. Neso, a escola africana está a facer moito, as universidades africanas, porque, en certo modo, tanto o decálogo de Moisés como o decálogo de Moisés e as propias leis que aparecen no Corán, están todas elas de conducta, están todas elas nas 42 regras de Maat e depois há moitas máis. Mas non estamos a ler todas as asociacións filosóficas simbólicas, e iso está lá. Entón, claro, isto nos levaría a outra dimensión diferente. Só que nós non coñecemos isto. Simplemente quería mencionar, porque isto ten como dúas partes. A parte dos paradigmas filosóficos históricos, homes exemplares que nos deixaron as instruccións de saber viver, e depois certos elementos de ensinamento filosófico que moitas veces non ten ni nome ni apelido e evidentemente foron creados por persoas, mas que sabemos moito pouco. Vamos a ver esta primeira parte, o que é iso. A primeira, temos, por exemplo, o corpus hermético. O sea, toda a serie de libros atribuída a Hermes para os gregos, que os propios filósofos gregos e romanos falaron, e depois os padres de igreja tamén, falaban, Clemente de Alexandria, Orígenes, dicían que eran 42 libros dos textos herméticos. Mas Jámblico, por exemplo, fala de 20.000 libros herméticos. E Manetón fala de 36.500 libros herméticos. O sea, é posible que hubiese unha cantidad enorme de textos nas universidades iniciáticas asociadas a Hermes, que son as que estaban en Hermópolis, o sea, en Genmenú, e onde habría coñecimento de botánica, de matemática, de fisiología, de ciencias e máis ciencias e máis ciencias e máis ciencias asociadas ao coñecimento. Pois depois, asociada á metafísica religiosa, tiñamos Heliópolis, e asociado á construção, á escola das artes, máis artes nun sentido sublime, ¿no? E a arquitectura, etcétera, etcétera, tiñamos Memphis. O sea, que cada unha delas tiña as súas propias especializacións. Mas só as herméticas nos falan de... Serán certos 20.000 textos? Non nos sabemos. Cando son textos é un papiro. Un papiro poden ser 4 páginas, mas a forma de escribir naquela época era sin moitas explicacións. Era todo extremamente sintético. En 4 páginas eles escribían moitas coisas. Entón, pois, se iso é certo, evidentemente, hai unha filosofía sublime. Entendemos por filosofía a alma do coñecimento e o coñecimento mismo que se deriva. E iso sería, pues sería un auténtico, un compendium enorme. Agora, deses textos herméticos chegaron até nós un número deles, quasi 30, algúns deles en moitos pequenos fragmentos, o máis famoso é os Asclepios e o Poimandres. Depois, con os textos de Nag Hammadi, se reencontraron novos fragmentos. Eso foi tamén unha cosa impresionante. E máis impresionante e triste é o pouco eco que encontrou na sociedade
do século XX, vamos a falar en 1960, 50, cando ya se comeza a remover. Ben, se tivesen encontrado os textos de Nag Hammadi no século XIX, teria sido unha auténtica explosao de entusiasmo que teria durado pelo menos 20 ou 30 anos de entusiasmo. No século XX se encontraron os textos de Nag Hammadi, os expertos ficaron contentísimos, claro, e algunos lectores cultos tamén, e se acabou. E ninguén máis falou de encontrar máis de 40 textos novos. É que son 40 textos novos. É unha coisa increíble. Alguns deles son gnósticos, casi todos eles. Alguns son gregos, de filósofos gregos aínda, de Platón, algún fragmento da República. Entón, do corpus hermético, que ya se coñece desde a época romana, que pode ser traducido ao grego de algúns textos herméticos egipcios, e que despois pasou pelo latín romano, pasou por Bizancio, e despois se fixeron as primeiras traduções do grego que estaba na escola neoplatónica con Ficino, ¿no? Que fez a tradução das obras de Platón e tamén dos textos herméticos que causaron unha grande conmoción no Renacimento, eses textos. De facto, moitas das propostas filosóficas, místico-mágicas propias do Renacimento é un desenvolvimento dos textos herméticos. A propia obra de Giordano Bruno debe muitísimo aos textos herméticos. Te voy a leer primero un texto hermético, estamos nesta primeira parte da filosofía, en este caso sería casi como esotérica, si queremos. Y dice así, o Asclepios, para que vean a elevasao que ten. Claro, podemos dizer isto depois da filosofía grega, non creo. O máis probable é que isto teña sido unha adaptação ya segundo o modo grego de ensinamentos egipcios. Eso é o máis lógico. Non podemos estar a pensar continuamente que todos os antigos mentían e mentían e mentían, simplemente porque non se adaptan aos nosos coñecimentos ou ás nosas interpretações. Hai que usar moito a lógica. Ben, por isto Asclepio, magnífico milagro é o homen. Un animal, un ánima, que ten que ser adorado e honrado, pois este se dirige para a natureza divina como se él mesmo fose un deus. Este, o ser humano, coñece o género dos daimones, como quien sabe que compartilla con eles o origen. Son unha especie de criaturas divinas, mas no reino inferior. Este, o ser humano, desprecia nele a parte da natureza humana confiado na divindade da outra parte. Oh, cuánto máis feliz é a temperada natureza dos homens. Está unido aos deuses pela divindade que os vincula. Desprecia no seu interior aquela parte súa pela cual é terrenal. Todo o demais, pelo cual se sabe que é necesario por celeste disposición, o estreita contra sí con o lazo do amor e eleva o ollar para o seu. Así, deste modo, ten sido colocado no moito feliz lugar do meio. Esta idea de que o ser humano está no meio. O propio Egipto tiña a nosado de que estaba no meio. E a mensa continua do alto baixo Egipto, a margen occidental, a oriental, é sempre jogo de dualidades como se fose unha balanza. Isto debe ter quizás que ver con a asociación que se faz de Egipto con o rayo verde, o rayo da armonía dos opostos. E esa forma de espiritualidade, ¿no? Que o meio, é justamente o lugar da balanza. De modo tal que estima aquilo que está por baixo de él e ele por sí é estimado por aquilo que está por cima de él. Cultiva a terra, se mistura con os elementos con velocidade, desas profundezas do mar con a penetración do espírito. Todo lle está permitido. O seu non le parece altísimo, pois con a sagacidade da súa alma o mede quasi como se o tivese próximo. O mede no sentido interno da palabra, mas tamén no sentido estricto, literal. Pensen que Tales de Mileto, que esteve en Egipto, cando dá a medida do diámetro do Sol, en termos de terras, creo que o dá exacto. O sea, si nos incluímos a fotosfera, que é Sol, non podemos dizer que a fotosfera non é Sol, temos o Sol a heliosfera, depois temos a fotosfera, que é como unha especie como de plasma que o rodea e que se ve moito diferente de aquilo que está máis alén. Si consideramos o Sol con a súa fotosfera, a medida que dá Tales de Mileto do tamaño do Sol é exacta.
O sea, que mede realmente. Ningún nevoeiro do ar confunde a tensada a súa alma. A densidade da terra non impese ao seu labor. A profundidade da agua non obstaculiza o sollar. É por todo igual e está en todas partes por igual. A súa mente se extende, non que sea igual, sino que a súa mente se extende por todos os confins da terra. Isto parece quase unha profecía do mundo actual, onde podemos ir a cualquier lugar, ¿no? Vamos en nave espacial, vamos onde queremos, en batiscafo vamos ao fundo do mar, vamos ao interior dos volcáns. Bueno, eso non é tan fácil. Vamos con as minas para baixo, o sea, prácticamente exploramos todos en base a nosa ciencia. Ben, ese é un exemplo de filosofía, e tirado, neste caso, do Corpus Hermeticum. Outro exemplo de filosofía, os textos das pirámides. Os textos das pirámides son de carácter sagrado, mas eso non excluye a filosofía. O sea, mito e logos están entrelazados, como o propio Platón dicía e facía. Digamos que para aquel que soubese leer e interpretar os significados máis profundos deses textos das pirámides, vamos, podría voar pelos 7 seus da filosofía. Va ben, nós que non podemos, porque isto é extremamente complexo e poquísima gente se atreve con estes textos. De facto, cando lemos, agora que estaba a rever un pouco os textos, unha tradución que dicía salmo, encantamento tal, incomprensible. O sea, o que dice en jeroglífico e iso é incomprensible. Siguiente, incomprensible. Siguiente, incomprensible. Tal autor se atreve a dizer que significa ta, ta, ta. Outro, incomprensible. Tal autor se atreve a dizer que significa tal, tal, tal. Son textos realmente difíciles e eu non me atrevo, evidentemente, a tirar nada deles, mas, en certo modo, o que representa, eso sí é fácil de recrear o mito, ¿no? O que representa é o faraón, que é un rei sagrado, comeza a súa viaxe no ceo. Cando morre, ten que despertar desa morte, ten que lavar a faz de toda a lama que acumulou, e a través de unha serie de encantamentos ten que ser capaz de porse en pé, que iso aparece representado nos muros dos templos, como o difunto se põe en pé, a alma do difunto no corpo, se põe en pé e comeza agora, se abre o poder da boca, que é o que permite avanzar no mundo invisible, a capacidade de dizer as coisas con a voz. A palabra en egipcio, en jeroglífico, significa remo de Deus, os remos divinos, porque con eles podemos facer mover a barca da nosa alma, e é verdad que a alma humana se move con as palabras. Cando nos queremos ir mentalmente en alguma dirección, como facemos? Con palabras. Si queremos lembrármonos, si queremos dedicar unha emoción, si queremos facer un gesto interior, si queremos dizer sí, no. Si algo non queremos, podemos non dizer nada, mas internamente dicemos no. O si algo queremos, dicemos sí. E ese sí o no ten moita importancia. O sea, que as palabras son as que crean lo invisible, segundo os egipcios e, bueno, segundo as tradicións místicas en geral. Así, o faraón, que representa o rei divino de cada persoa, isto é moito importante, o sea, o faraón é en Egipto o que é Osiris en cada homen. O sea, o faraón é na terra de Egipto un Osiris, neste caso, Osiris Unas. Osiris Unas. Estou a falar os textos das pirámides de Unas, é o máis antigo, por exemplo. Mas aquí, Luisa Grasa sería Osiris Luisa Grasa. Osiris María Ángeles. O sea, há un principio divino, eterno, inmortal, que é o noso rei divino, que é o que nos enlaza con o eu universal, e cando se representa isto, no fondo se representa simbólicamente para desenvolver a idea da propia alma de cada persoa, onde simbólicamente va a facer o mismo percurso que faz o rei difunto, o faraón difunto. Eu non acredito nesa interpretación tan, non sei, un pouco vulgar, de dizer que inicialmente o ritual de funerario se facía só con os faraóns, e depois, a partir do Imperio Medio, ya se fez con os nobres, con a gente que ya tiña unha grande capacidade, e aparecen os textos funerarios que aparecían nas pirámides, comezan a aparecer nos sarcófagos, e depois ya se estende até as persoas ricas que posan pagar eso.
e se faz o ritual funerario para as persoas ricas que podan comprar e ter un túmulo onde está escrito o libro da oculta morada, etc, etc. O sea, un proceso, entre aspas, de democratización dos rituais funerarios. Ben, aí podemos reflectir varias cousas. Unha delas é, se as ceremonias son realmente mágicas e funcionan, que non o sabemos, quizá funcionan cuando a alma ten un desenvolvimento natural suficiente. O sea, no sé, imaginemos que funcionasen e agora nos morremos e nos practican o ritual funerario do rei Unas ou do faraón Unas e nos ni vivemos ni sentimos absolutamente nada, porque en comparación con a alma dun faraón somos un pedazo de madeira. O sea que, aínda que se fixese, sería o mesmo. O sea, un músico necesita una lira ou unha flauta ou algo que soe. Entón, se nós non soamos porque ainda estamos demasiados unidos á terra, á lama da terra, o sea, non é unha cuestión de ter diñeiro para pagar, é unha cuestión de si é que funciona, non sabemos, mas se funcionase, se iso proyecta formas no invisible, se traballa con forzas no mundo psíquico e mental, si eso funciona, en todo caso, funcionaría para aqueles con quien funciona, no para aqueles con quien no funciona, e ya poden facer o que quieran. Es como tentar abrir as portas do ceo a aquel que foi un criminoso durante toda a súa vida. Ya pode facer todas as bensos que queren con agua abençoada, que a persoa eso non va a servir de nada, evidentemente. A unha boa intensao, ¿no? Sempre esa boa intensao ten algún valor. Mas, máis alén do valor mágico ceremonial, a un valor simbólico filosófico, que é o que eu quero destacar, dada a natureza desta charla. E, nese sentido, os textos das pirámides son moito impresionantes. Eu teño trazido un texto moito curto que da pirámide de... Bueno, aparece na de Unas, de Pepi II, de Ibi, de Neit, de Iput ou de Ibet-Ten, o mismo texto. Porque hai moitos declaraxoes ou encantamentos que se reproducen e outras que son propias de cada un. E o que dixía antes, o que se refere ao rei se refere a cada un na realidad, porque cada un é o rei da súa alma. O cada un de nós existe un principio que é o rei de nós. E se tivésemos un desenvolvimento X, ese rei de nós faría aquelo que esta viaxe representa. Non a viaxe como tal, sino aquelo que esta viaxe representa en símbolos. E dis, o rei, no partes morto, o sea, no te vas embora morto, te partes, te vas embora vivo. O sea, no estás morto, estás vivo, e te vas do recinto funerario vivo, no te vas morto. Séntate sobre o trono de Osiris, con tu cetro na mao, para que posas dar órdenes aos vivos, con o tu cetro do rebento de loto na tua mao, para que posas dar órdenes a aqueles cuyos asentos están ocultos. Os tus brazos son atún, agora explico. Os tus hombros son atún, o tu ventre é atún, as tuas costas é atún, as tuas partes traseras son atún, as tuas pernas son atún, a tua faz é Anubis, os montículos de Horus te serven, os montículos de Set te serven. Bueno, o que está a dizer é alma que estás a dormir, ten clara conciencia que non estás morto. Ya a unha serie de encantamentos anteriores que, de todo modo, foi despertando, ¿no? E que se vas a sair, non vas a sair morto, de que vas a sair vivo. Mas a idea é que a alma se pode sentar no trono do Deus interior, que é Osiris. E o cetro é o cetro do rei divino, que é o cetro Sehem, que é un cetro que ten a forma dun lotus fechado, un cetro importantísimo, e que se fala nos textos tibetanos dese cetro Sehem como cetro dos reyes divinos. O sea, no Sehem, cetro do lotus, do rebento do loto, o sea, como un loto fechado. Para que posas dar órdenes, claro, a vontade divina, a vontade non faz, a vontade ordena. O sea, estás vivo para dar órdenes ás túas potencias para que façan, as potencias invisibles, nese mundo invisible, para que posan executar o que tú dices. Os teus brazos son atún, atún é o grande Deus primeiro. O sea, na Eneada de Heliópolis, das aguas primordiais de Nun, que son como unha especie como de aguas genesíacas, surge atún. Atún é o no ser que o ser, a no coisa que o ser do todo.
Es como tamén representado por un pilar, por un obelisco, é a unidade, é a primeira unidade. E claro, a idea asociada a Atún é o poder, a vontade, a forza, a grande forza. Depois se vai identificar Atún con Osiris, mas eso ya depois. Entonces está diciendo, os tus brazos son Atún, igual que Atún eleva con os seus brazos todos os deuses, tú elevas con os tus brazos todas as tuas potencias divinas. Os teus ombros son Atún, igual que Atún resiste a forza do destino de todo o que existe, tú resistes con os tus hombros o destino de todo aquilo que pesa sobre ti. O tu ventre Atún, a capacidade de transformación que ten a realidade en sí mesma, esa capacidade de transformación tens tú tamén. A tuas costas é Atún, etc, etc. As tuas pernas son Atún, igual que Atún representa o grande ser na solidade total, mas que se move, ¿no? Como unha unidade en movimento, tú tamén tes pernas. Agora, a tua fase é Anubis. Claro, é que estás nas sombras. O sea, todo o percurso de sombras, o sea, entre a morte, que son trevas, e a luz, está a sombra, ¿no? Como dicía Giordano Bruno. E nesa sombra que enrille todo ese camiño, ese laberinto de Anubis. Tú te tens que convertir en Anubis. Tens que ter faz de Anubis, que é o xacal. E os montículos de oro te sirven, os montículos de sete te sirven, non teño ni idea. O comentador faz, isto pode representar tal cual, mas non fico moito satisfeito con a explicación que dá. Do texto da pirámide tamén diz, o unas, na realidad, tú te transformaste en un, o una se transformó en un aj é un espíritu puro. Era representado por un ibis crestado. Un aj imperecible. Significa que o rei divino de Egipto, que é símbolo do rei divino en cada un de nós, se pode transformar, claro, teria que chegar a ser osirificado, que é o equivalente do Buda chegar ao Nirvana, se pode convertir nunha lei. O sea, o ser humano é unha lei da mente divina. É un arquetipo da mente divina. Cada un de nós somos un arquetipo da mente divina que proyecta a súa sombra sobre o mundo, según dis Platón. Entón, cando tú chegas a identificación con ese arquetipo, con esa lei, con ese principio eterno, pues si alguén desella que tú vivas, vas a, non te podes opor a lei ou a ese principio. Ese principio é a realidade con mayúsculas. Si tú desellas o ben a ese principio, ese deseo ben te envolve a ti mesmo. Si tú desellas o deseo de mal a ese principio, eso va a rebotar sobre ti como unha maldición, que o que disca. Aquel que desellar que ele viva, certamente vivirá. Aquel que desellar que ele morra, certamente morrerá. E agora nos vamos aos textos dos sarcófagos, ao Imperio Medio, e vamos a ver tamén a profunda filosofía que há nun texto moito curto que encontré. Há moitos autores que están a escribir tesis universitarias de Egipto en portugués. Moitas universidades en Brasil, sobre todo, e non só, en Coimbra, por exemplo. E é moito interesante porque de repente te encontras muitísimos textos que antes era moito difícil encontrar traducidos ou había que traducir a tradução da versão inglesa, ahora encontras a versão directa de un egiptólogo que traduce directamente os textos e que non ten por que ser peor que o que fase un Faulkner ou un Piankov ou cualquiera dos clásicos que traducían os textos, ¿no? Diz, brillante, pense que eso está nun sarcófago. O sarcófago é como unha especie como de nave na cual a alma va, ¿no? O sea, como si, como explicaba o profesor Libraga, que gostaba moito deste tema e sabía moito, dicía, o sarcófago ten un libro en Tebas, un capítulo dedicado aos sarcófagos, e diz, os sarcófagos, a chave era o duplo celeste do sarcófago. Estaba feito de maneira que o duplo do sarcófago se elevaba a alma, como se fose un barco, no mundo das correntes astrais. Entón, nese texto aparecen declaraxoes, ánimo, iso e isto, iso e outro, elementos mágicos, mas tamén simbólicos, mas tamén filosóficos. Diz, brillante como Ra a cada día. Claro, tú serás, ou eu seré, porque por ese está en tercera persoa e outra vez en primeira, brillante como Ra, Ra é o sol espiritual, brillante como Ra cada día. Eu establecí Maat. O sea, eu brillei como sol os días da miña vida e iso me permitiu establecer a justicia, a armonía, a orden, a verdade, que é o que significa Maat, que está representada por unha pluma e aquilo que se pesa con o corazón, ¿no?
se pesa o corazón menos do que mat, é máis liviano que a pluma de mat, pois a alma é osirificada. Un concepto semellante ao concepto do nirvana budista. O sea, ya non necesita volver a reencarnar o corazón. Si non é así, o corazón é devorado por un monstruo come corazoes, Ammit, que no fundo que está a expresar que a consciencia é devorada outra vez pela materia e ten que seguir as súas transformações na materia. Diz, eu estableci Maat, eu repelí Isefet. Esta é uma ideia muito interessante. Maat, os faraóns egipcios, quando gobernaban, e aparece muitas vezes representado nos muros, facen unha ceremonia que é entregar Maat, que é a justicia. Eu heredei un mundo justo e en orden e eu devolvo un mundo justo e en orden. A mí me encomendaron ser justo, o sea, me deron Maat e eu estableci Maat na terra, Maat non ficou adulterada, a lei, a justicia non ficou adulterada, eu devolvo Maat outra vez aos deuses, ele devolve aos deuses. E Sefet é o contrario, e Sefet é o caos, é o desorden, non sei, pensen, por exemplo, nun organismo vivo. Nun organismo vivo, a parte de orden que se manifesta no equilibrio e no funcionamento dos órganos e os elementos que tentan disolver esa orden, por exemplo, un cancro. Un cancro é como un monstruo que está tentando disolver a orden e converte todas as células en bolas de sobrevivencia, ¿no? Entonces, aí está unha orden divina que encarna os poderes celestes na Terra, como dicía o texto do Corpus o texto de Hermes, e por outro lado están as correntes de Nun, que son as aguas primordiais que todo disolven, que é necesario, porque toda orden debe enfrentarse a desorden para que antes ou depois a desorden o desmembre e gracias a que se desmembra pode ser edificado unha nova orden, unha nova tentativa. Entonces, eso é o que significa Isefet, ese caos, esa falta de armonía, esa injusticia, esa maldad, que forma parte do esquema da natureza tamén, da materia, ¿no? Todo aquilo que se reflecte na materia ten que lutar ou oporse a esas forzas caóticas da materia. Eu abrí as portas que están en Nun. Nun son as aguas primordiais. E agora damos outro salto ao libro da oculta morada. Do Imperio Medio nos vamos ao Imperio Novo, ainda que há textos máis antigos, mas onde máis se desenvolvió, é o libro máis coñecido, está en muitísimos dos túmulos, está, hai papiros onde está prácticamente íntegro, en British Museum ten varios, o máis importante, claro, é o papiro de Ani, mas há moitos outros, o de un Nefer, há moitos papiros, non son todos iguais, o sea, non era un libro que se escribía exactamente igual e se editaba, mas cada escriba lía un modelo ideal e escribía nese modelo ideal e os textos son diferentes. Isto é curioso. O sea, a declaración, por exemplo, das 42 regras de Maat non son iguais. E os textos non son iguais. E os diseños non son iguais. O sea, é como se hubiese un modelo ideal e se tentaba copiar nese modelo ideal. Por exemplo, nesta obra, que depois ya se editó como libro y es fácil adquirir además, y hay muchas versiones, encontramos o siguiente himno. Dice, así como una barca que eficaz y ligera navega as aguas, esto entre paréntesis, se ha acrescentado, vende antes, he moldado o meu ataúde durante a travesía. Es una idea muy interesante, porque Platón, y aquí ya vamos a relación directa a la filosofía platónica con Egipto, Platón dice que para a alma o sarcófago o ataúd o sea, que o corpo é para a alma un ataúd. Dice, o corpo para a alma é un instrumento musical, un ataúd ou unha nave. O sea, esas son as correlacións que creo lembrar que dá Platón respecto a... O sea, se pode convertir nalgo que facemos armonía con o corpo, o artífice que há dentro de nós, facemos, pode ser un sarcófagos, o sea, que se come a carne, nese caso a carne a alma, mas nunca pode morrer porque a alma renace, mas a alma está prisionera e está a ser devorada pela materia e devorada e outra vez renace e devorada e outra vez renace até que a morte o liberta dese sarcófago, que é o corpo, e pode ser unha nave.
Entón, a relación entre, o sea, a nosa personalidade é como unha nave en que convertimos o pedazo de madeira que somos cando nacemos. O sea, o ser humano cando nace, como dicía o profesor Libraga e o seu mestre, Sri Ram, dicía, o ser humano cando nace é como un pedazo de madeira abandonado na corrente da vida. Aí va. O río dos madeiros, ¿no? O río dos troncos, golpeándose uns con os outros, sempre húmedos, por verse levantándose verticalmente en un grito y voltando a caer, y sin otra posibilidad que ser arrastrados ate o mar e ate a extinção, ¿no? Porque nese golpearse continuamente os madeiros. Diz, nese madeiro que a nosa personalidade vive un navegante, que é o ser interno, é o ser espiritual. Si ese navegante desperta y comienza a convertir ese pedazo de madera en un barco, puede evitar ser arrastrado a extinção y puede ir donde quiera. O sea, ya no elevado pela fatalidad ni pelas leis da natureza máis baixas, mas puede ir onde quiera ele. Puede remontar o río até as fontes. Un artigo moi lindo que escribió o profesor Libraga que se chamase Bogando contra a corrente e expresa perfectamente esta idea. O sea, que a nosa... o ataúd representa nunha xave, pois ten moitas xaves de interpretación, nunha representa a personalidade. Entón, diz, como así é moldado o meu ataúd durante a travesía, como unha barca que ficase lixera navega as aguas. Agora, se faz unha identificación entre a propia personalidade na cual vamos, o sea, quen va é o ser interior, é o Horus, é o viajante, ¿no? O peregrino. E a nave é a personalidade. Esa nave pode estar traballada ou non traballada. Nun momento dado aparecen unha serie de preguntas que recibe a alma, onde aparece unha nave, un barco, e o barco diz as partes do meu barco, do que eu sou. E a alma, do difunto, ou do iniciado, porque isto non é só misterio da morte, ten que ver misterios do mundo invisível. A alma diz, eu sei os teus nomes. É como dizer, eu propio te forge, eu propio forge a miña personalidade. Eu sei como que me chamo, eu sei como se chaman as partes da miña personalidade porque foron traballadas, non están aí no abandono. E é moito curioso porque aparecen no libro da Oculta Morada, aparecen os 6 ou 7 himnos desta natureza e un deles diz: alma que se concentra é o nomen da miña barca. Eu non sou un pedazo de madeira que é arrastrado pelo río até a extinção. Eu sou unha alma que se concentra. A miña nave é unha alma que se concentra. Este terror é o nomen dos meus remos. A mí me encanta esta metáfora. E teño falado moitas veces, os meus discípulos van a ter que ouvir unha vez máis esta comparación. Porque, claro, si os remos non creasen terror nas aguas, afastando as aguas, un remo que faz é afastar a agua. O sea, se o remo se fixese amigo da agua, que pasa? Si está en concordancia con a agua, que non é remo, directamente é arrastrado, un pedazo de madeira. O sea, o remo representan os poderes da alma. Os poderes da alma non se adulteran no convivio con as trevas, ni con o río da existencia. No, os poderes da alma establecen o que son. Establecen distancias, lutan contra a vida, non se deixan arrastrar pela vida. Os poderes da alma son os remos, porque é aquilo que nos permite bogar na corrente. E unha forma moito bela de dizer, terror é o nomen dos meus remos. A que estimula é o nomen da miña cala. Cala é onde descansa o barco. O barco, cando descansa, non está simplemente morto, sino cando descansa, o sea, cando a personalidade descansa, pues non sempre pode estar en actividade, se está a realimentar a ela propia. Por iso dis, a que estimula, está a soñar, está a recrear o mellor, está a voltar a abrir o cofre dos tesoros internos para cando chegue un momento de bogar outra vez, poder bogar. Son profundísimas as metáforas, son extremadamente profundas. E son filosóficas, e evidentemente deben ter moitas chaves de interpretación que non accedemos, mas algunhas delas non son tan difíciles. Navega direito perante ti, é o nomen do meu timón. Tamén é genial. O sea, o timón sabe onde que va. O timón é o discernimento humano. O discernimento humano sabe para onde que hai que ir. Non dice, ahora esto, e ahora me voy a vestir de esta manera e voy a facer esto outro. E voy a emagrecer
a toda velocidad. E depois voy a facer isto, me voy a dedicar a videoxogos, e depois voy a facer isto, e depois voy a facer isto, e depois voy a facer isto, e depois voy a facer... Bueno, tú que estás a facer con a tua vida? Que é o que queres realmente da tua vida? Onde que vas realmente? Entonces, eso é o timón, o leme, perdón, o leme é o discernimento. O leme é dizer, eu sei para onde vas, vas para diante de ti, non vas para os laterais. Porque laterais levan ao que os egipcios chaman as margens de pedra do karma, onde as barcas son destruídas. O sea, se a persoa abandona a corrente e se va para a margen, esa margen non é un prado verde, esa margen é de pedra, e bam, aí se rompe o barco. Bueno, terminamos, demasiado tempo estivemos, esta primeira parte analógica, simbólica, e nos vamos con algúns destes personaxes que foron os paradigmas filósofos con nomes e apelidos e que crearon os famosos Sebait. O máis importante de todos eles é Imhotep. Imhotep sirvió ao faraón Djeser, o Soser. Ese faraón é moito misterioso, porque nas listas de faraóns aparece junto con Sesostris III e con Ramsés II, aparece en vermello. O sea, aparece en todas as listas dos faraóns en preto e este en vermello. O sea que, ¿quién era, no? ¿Y quién era cuando Imhotep, que era sacerdote, visir, arquitecto, médico, mago? ¿Quién sería para, estando ao servicio de ese faraón divino, verdaderamente divino, quién sería que fue divinizado? Imhotep é a única personaxe que eu saiba que é divinizada en Egipto. Se convirtió en Asclepios, en deus da medicina. Imaginen, unha persoa, porque o faraón se convertía en deus porque ele era depositario dunha xama divina e por eso se convertía en deus. Alguns quizás non eran só depositarios, eran esa xama divina. É un misterio. Mas no caso dele, él foi divinizado, e na época grega se falou del como o deus da medicina, Asclepios. Só que o Sebait de Imhotep nunca se encontrou. O sea, todos falan de él, debía ser a bomba, quizás é o Sebait ideal, ¿no? Todos ollaban nese Sebait como o libro ideal de costumes, de normas morais, filosóficas, mas nós non temos ese texto. Temos, pelo contrario, varios das primeiras dinastías, por exemplo, Hordeyef, que é considerado era fillo de Keops, de Jufu, que fican textos dele, poucos textos dele fican. Muchas veces os textos que encontramos non son da época do Imperio Antigo, sino que eran copiados e recopiados e se encontran no Imperio Medio, no Imperio Novo, ainda na época jacobta. Mas de Hordeyef, non sei se tiña algún texto de Hordeyef, un segundinho. Aquí no. Y aquí... De Hordeyef está o nome nada máis. Non a Hordeyef. Non teño texto cá, mas son quasi todos os Sebait son consellos dun mestre a un discípulo, dun pai a un fillo, dun rei ao seu sucesor. Neste caso, as instruccións de Hordeyef son de un pai a un fillo e tuvo unha fama porque é dos primeiros. O sea, é dos primeiros do Imperio Antigo a quien son atribuídos Sebait. Depois dele já pasamos a quinta dinastía e temos Tahotep. Tahotep é o máis coñecido, porque há un libro entero dele, prácticamente intacto. Además, se fixeron moitas traduccións dos textos de Tahotep e é un tratado que ele escribe, según dice, bueno, algunos dicen que máis, mas outros dicen que son 96 anos, ten 96 anos, e comienza a dizer que antes estaba un pouco ya anciano, mas agora ya está impedido realmente, e que ya é momento de pensar nun sucesor, un fillo, mas non dis fillo de sangue, dis fillo do K. O K é o duplo anímico. Fillo do K é un discípulo. O sea, un discípulo é sempre un fillo do K do mestre. O mestre proyecta a súa alma e va crecendo como discípulo. E cando non obedece, porque diz, se o tu fillo, o propio Tahotep, a ver se encontro a máxima,
Dice, se o tu fillo comete injustiza, se non obedece aos teus desexos, se abandona a disciplina, se os seus factos arruinan a tua casa, se protesta de todo o que dices, dítalo embora, dado que non é o tu fillo, non nació de ti. Se refere a un discípulo. Un discípulo que non obedece, que dice, ya está para este idiota, que non dá conta do que outro ensina, que censura todo, que os factos arruinan a casa, o sea, todo o que se fez antes. Si protesta por todo, pues adeus y ya nos reencontraremos de aquí a 40 que 50 encarnações. Oxalá teñamos sorte de que sean 40 ou 50. Ben, mas é fillo do K, é discípulo. Tajotep crea unha obra que é un tratado de que facer en cada circunstancia da vida. O sea, cual é o modelo de perfecta cortesía, de delicada cortesía. Que facer en presencia do rei. Que facer si es poderoso, si es guía, líder, en presencia daqueles que conduces? Que facer en presencia da tua muller? Que facer en presencia de... É como o modelo ideal, a regra de oro do bon facer en todas as circunstancias da vida. E como prácticamente o libro se conserva entero, é un dos grandes tesoros. E estamos a falar que estamos a ler a parte gramatical do que dis. O ideal sería ser capaz de ler asociado de ideas, ¿no?, que expresa. Por exemplo, si tú es un conductor de homes, un líder, asume a responsabilidade nas materias que te foron confiadas. O sea, a sabe dunha persoa que dirige é ser responsable. O sea, non é o facto do prazer de dirigir, que prazer? Tú tens que ser responsable. Se te dio unha misao. O importante da misao é que no sistema egipcio a misao ven de Deus. A misao non ven dos desexos egoístas. O sea, os líderes non son empresarios. Isto tamén é moito importante. Há moitos países, en Europa non sucede moito, mas en outros países eu já vi moitas veces escolas de líderes, escolas de líderes, escolas de líderes, escolas de líderes. Como se un líder se forjase, non sei, porque sabe falar en público, ni muitísimo menos. O sea, un líder é aquel que comeza a coñecerse a sí propio e se dá conta de que pode sacrificarse por un ideal. Si non sei líder, si non sei un empresario. Sí, que se pode ter moita vontade, se poden facer moitas cousas, mas nace da ambição. Mas a diferencia no modelo de Tajotep é que as obras non nacen da ambição, nacen do deber. E o deber está ao servicio dunha causa nobre, justa, etc., etc., etc. Isto é chave. O sea, no momento que o poder pasa a ser escravo da ambição, ese poder ya está adulterado, evidentemente. Deus nos libre daqueles que se creen líderes e que non ten consciencia do deber ni da responsabilidade. O que diz que, si tú es líder, tens que ser responsable daquilo que se te confío. E aquilo que se te confío non dis, porque é evidente, non se podía pensar de outra maneira naquela época, foi encomendado pelo faraón, foi encomendado por algún gobernante, por algún... O sea, esto como unha pirámide. Chegou a ti, desde encima chegou a ti ese rayo, esa misa, e tú tens que cumplir esa misa. Non é para un engrandecimiento pessoal. Dice, si tú es un hombre de autoridad, sé paciente cuando estás a oír as palabras do peticionario. A persoa que ten poder ten que oír, porque ese oír va a facer que tomen decisões adecuadas a que lo que é necesario. E nós coñecemos a insolencia do poder que non é capaz de oír a ninguén. O sea, o problema dos, entre aspas, líderes que dan medo é a insolencia do poder. O poder ten que oír. Na Edad Media, e isto ven de Egipto, e o propio, ainda na historia de Estados Unidos, isto era normal. Abraham Lincoln, na época de Abraham Lincoln, ainda estaba a costume que chegaba desde Washington, na época áurea, claro, de Estados Unidos, onde Abraham Lincoln tiña que ouvir as reclamações de cualquier persoa que chegase de Estados Unidos entero. E nada de ter intermediarios. O sea, tiña o deber de escutar. Até que a outra persoa dixese todo o que tiña que dizer. Imaginen o que é iso, E no inicio, ele dedicaba 5 horas por día a esa función. Só que, claro, a gente que estaba con él dice, tú non podes dedicar tanto tempo, é que non estás a gobernar. Entonces, há muitísimas tarefas que dependen de ti. E a gente chegaba desde cualquier estado longe e chegaba e facía unha vixa, nada de pegar un papeliño e depois irse ao hotel. O sea, facían unha vixa e nesa vixa esperaban, claro, por veces esperaban 3, 4, 5 días.
Mas a xente era atendida e era ouvida. Bueno, ahora vete a falar tú con o presidente da República ou con... Bueno, quizás se consiga, o noso presidente é accesible, mas en moitos países non son tan accesibles. Y después otra cosa es que te usa de verdad y que tome nota, porque Abraham Lincoln decía, esto pasó, y los que gobernan este estado hicieron esto, y no concordo con esto, y por eso estoy aquí a reclamar. Y él llegaba, apuntaba, y después enviaba mensajeros para ver si podía interceder de alguna manera y mejorar aquello que tenía sucedido. O sea que sé paciente cuando estás a oír las palabras de los otros. Tienes que oír las palabras de los otros. O sea, una persona que dirija no puede tener, entre aspas, excelencia, y digo en el sentido irónico de la palabra, de no oír a los otros. ¿Cómo va a hacer? Si no oye, va a ser despreciado, va a ser odiado. ¿Cómo se puede hacer algo si no es con amor? O sea, si no es con vínculos de amor, ¿qué vas a hacer? No haces nada. Como sistema soviético que desmontó Gorbachev, ¿no? Que estaba todo totalmente podre, porque estaba todo feito con medo y pelo medo, y gobernado pelo medo, eran todos fíos de medo. Culpa de Stalin, no dos anteriores, más de que introduce a sombra do terror, como decía Gorbachev, dice a sombra do terror de Stalin, ainda estamos a vivir ya 50 anos despois no propio sistema. Bueno, outro máis, Kagemni. Kagemni é considerado da mesma época, e de facto está nos mesmos manuscritos, ou papiros, onde está a obra de Tajoté, nun deles está de Kagemni, que tamén é un sabio, un visir tamén da mesma época, e aínda quizás anterior, porque se diz que sirvió ao faraón Snefru, fundador da cuarta dinastía, o sea, sería aínda anterior ao propio Tajotep. E outro dos importantes, só que dese sí que há moito pouco. Geralmente todo o que diz é que a chave da vida é o autodominio. Todo se basea no autodominio, na temperanza e en evitar o orgullo. O sea, o modelo de homem ideal de Kagemni é o silencioso, o prudente e silencioso. Como nós vemos as estatuas dos egipcios, dos faraóns egipcios ou do chamado alcalde, ¿no? Aquel que esteve en Egipto, de aquí esteve alguén? María Ángeles, tú estuviste na viaxe que fixemos, o chamado alcalde, que está no Museo del Cairo, e se mete medo, mas mete medo pela grandeza de alma que se nota e pelo silencio que se te mete até o interior dos osos cuando te poses frente a él. É algo que verdaderamente arrepiente. Este que aparece bastante grosso, non sei se coñecen, que é careca, y que tiene un bastón, así, una estatua de tamaño natural. ¿Alguien se lembra de...? Metía medo, ¿verdad? Con los ollos. O silencio, homem silencioso, aquel que vive no silencio. Solo no silencio puede encontrar a resposta de todas as preguntas e a solución de todos os problemas. Despois temos Ani. Os papiros, as instruccións de Ani. Ani parece ser que él fue un escriba que trabajaba en la corte de Nefertari. O sea, estamos ya en la época de Ramsés, dimos un grande salto. Só que de Ani sí que se encontraron o texto bastante longo, y voy a leer algunas de las máximas de él. Por ejemplo, a ruína de un homem reside na súa lingua, cuida de no prejudicarte a ti mesmo. Máximas de Ani. O sea, o dano que te podes facer a ti mesmo e aos outros con a lingua é terrível. O sea, o primeiro que tens que facer é dominar a lingua. Saber o que tens que dizer e non dizer ni un átomo máis do que tens que dizer. Outro moito semellante diz, procura para ti o silencio. Outro, o homem que pronuncia palabras enganadoras con má intenção non pode esperar actos de bondad dos outros. Esta gustó muchísimo, esta máxima. Dice, o corazón dun homem é como o depósito de sementes onde se almacenan respostas de todo tipo. Escolle aquelas que son boas e exprésate con elas, mas guarda cuidadosamente no tu interior as más. É genial, porque está a dizer, no tu corazón está todo. Están as sementes de oro, as sementes de prata, as sementes de bronce, as sementes de ferro. Quais tú queres? Porque está todo.
O sea, según nos reagimos en presencia dos outros, en presencia da vida, en presencia das horas, están as respostas do peor dos tiranos, do monstruo que vive dentro de nós e tamén do anxo. Está todo lá. Mas que sae de ti, eso depende de ti. O sea, tú podes cultivar, e cultivar é dizer, facer, que cheguen aos outros, e as outras tens que transmutar. Ten que ficar dentro, até que pasen de ser sementes de chumbo a sementes de oro. É unha obra de alquimía interior, ¿no? De Ani, outra. Si vas por un camiño que as tuas mãos construen día após día, chegarás ao lugar onde debes estar. Esta máxima maravillosa. A directora internacional que emérita agora, que é a miña mestra, que é a profesora Delia Stenberg Guzmán, escribiu un artigo belísimo só sobre esta máxima. Repito, si vas por un camiño que as túas mãos construen día após día, chegarás ao lugar onde debes estar. O sea, si é tú quien faz o camiño, vas a chegar onde queres chegar. Si tú vas por outros camiños de outros, como vas a chegar onde tú debes ou queres chegar? Deus magnificará o nome daquele que exalta as súas moitas almas, que o canta elogios e se inclina diante del, que le ofrece incenso e rinde homenaje con o seu traballo. Máximas de Ani tamén. E nos vamos a outro, ya estamos na recta final. Nos vamos con, por exemplo, con Onches Honky. Lo máis difícil de encontrar, entre outras cousas, porque na realidad é Onches Honky, mas é Anches Honky. Es el Ankh, a palabra Ankh. No se sabe de onde que é. Se pensa que do Imperio Novo, creo lembrar. Se encontraron unos ostracas, o sea, pedazos de cerámica escritos, una serie de textos, estamos a falar de 20 y tantas páginas. En internet, por si alguien quiere aprender demótico, a una gramática de demótico que usa só os textos de Onches Honky. Y si tú quieres falar como Onches Honky, aprende esta gramática. Entonces, todos os textos de gramática que aparecen e os exercicios e demais son tirados deste personaje, Onches Honky. Son 24 páginas máis ou menos. Se chega a dizer que o estilo de Porves é humorístico, que non va dedicado só aos nobres, sino dedicado a todos. E vamos a ver algumas das máximas, que están tiré deste tratado de gramática. Diz, a maior riqueza dun home sabio é o seu discurso. Claro, é que o que nós somos é o que facemos unha linguaxe, mas o que dicemos é outra linguaxe. E a grandeza da alma se expresa a través da palabra. Sí, tamén é verdade que as palabras enganan, poden mentir. E nun momento en que as palabras ya non pesan, pois son como ar que leva vento, os actos son 1000 veces máis importantes. Mas todo acto é primeiro gerado nun pensamento, e o pensamento debe ser expresado a través da palabra. O sea, a palabra é importantísima. A verdadeira riqueza de unha persoa, de unha alma sabia, son as súas palabras, porque é o seu discurso con o cual va a modelar a realidad, con o cual va a chegar aos corazones das persoas, con o cual va a poder executar as obras a través dese discurso. Todos os homens facen que a propiedade chegue a ser. Esta é unha idea moi interesante. Eles dan, en geral os egipcios dan unha grande importancia ao que tú es propietario, mas es propietario de isto porque traballaste e conquistaste isto. O sea, é a actividade a que gera o sentido de propiedade. E a propiedade non é simplemente un elemento mercantilista, sino é a cristalización do tu traballo. Esa é un pouco unha idea que con o cual non se pode especular. O sea, é o que tú, como tú modelaste a circunstancia, como tú traballaste a circunstancia, a tua riqueza. Mas non me refiro só a riqueza monetaria, a riqueza de vivenzas, a riqueza de libros, a riqueza de, non sei, o que sea riqueza de recordações, a riqueza de todo é produto do tu traballo. O sea, é a propiedade que tú gestaste e depende só de ti. Esa propiedade só pode ser feita pelo ser humano. O sea, os animais siguen a natureza, siguen o instinto. Cumplen o instinto porque facen cousas increíbles, ¿no? As arañas, as redes, non sei, os
os sistemas de cortejo sexual que ten algúns animais e aínda algúns países, é unha cosa que é increíble. Va a ser feito pelo instinto. O ser humano traballa con a vontade, con a súa liberdade, con a súa inteligencia e ten que modelar o entorno, ten que modelar aquilo que o rodea, porque para eso está neste mundo, para facer propiedade, nese sentido da palabra. O sea, facer seu aquilo, o sea, chegar a incorporar dentro del elementos con os quais traballo, algúns deles servirán para esta vida, outros servirán para seguir para frente, ¿no? Para o invisible. Cada mão está estendida para o ben. Que imagen tan linda. Cada mão está estendida en dirección ao ben. Todas as mãos se dirigen ao ben. Está muito linda e se dirige ao faraón. Diz que a tua faz viva, ó meu grande Señor. É unha saudação ao faraón. Que linda, eh? O sea, non diz que tú vivas moito, que é outra saudação moito linda, ¿no? O vida, prosperidade, saúde, que é outra, ¿no? Non, que a tua faz resplandeza. Que a tua faz viva. Di a verdade a todos os homens. Está moito linda tamén. Non fujas, retorna a ti mesmo. O sea, non estejas a dar voltas na vida, non estejas a fugir de aquilo que debes enfrentar. Volta a ti mesmo, volta a ser quien tú es para enfrentar aquilo que se espera de ti. Non instruyas a aquel que non te escutará. O sea, eso de non dar pérolas aos porcos, ¿no? No digas, non ensines a aquel que además te va a aborrecer por ensinar o que quizás non era o momento de ensinar. O no sabes a extensao da tua vida. E ya para terminar, agora ya sí, de unha estela chamada Estela de Sejetep-Ibr, que ten 14 estancias de textos, e nas 6 primeras há unha serie de jeróglifos, se encontrou no Templo de Osiris en Abido, está no Museo Egipcio do Cairo, foi mandada a gravar por un home chamado Setep-Ibr, e tiro varias coisas, fico só con un parágrafo, e é a relación en Egipto con o faraón. Esa é unha relación moito bela, moito profunda. En certo modo, o faraón era aquel que encarnaba o poder dos deuses para trazer Maat á terra. E, en certo modo, o faraón contiña todas as almas de todos os egipcios. É unha idea moito bela. O sea, era como un cesto, de facto se usa moito esa palabra. A palabra propiedade en aquilo que é de ti, en jeroglífico egipcio, é representado por unha cesta. É aquilo que está dentro, o sea, tens dentro da cesta da tua alma. Está dentro da cesta da alma do faraón, por ser o punto da pirámide que conectaba con unha pirámide invisible onde están todos os deuses, esa cesta incluía todas as almas de Egipto. O sea, o faraón era a persoa a través da cual o Deus gobernaba Egipto. E iso creaba un vínculo moito, moito especial con ele, e este texto ten que ver con iso. Diz, o rei é un K, o sea, é unha imagen celeste. K significa duplo, imagen. É unha imagen, unha estatua significa K tamén. Unha fotografía é un K tamén. O sea, é unha imagen a través da cual goberna o invisible os deuses. A súa palabra é o alimento. Aquele que ele cría existirá. O sea, o que ele cría con a súa palabra existe. O que ele diz que se va a facer é o que se va a facer. Estamos a falar de un sistema teocrático completamente. Isto non ten nada de democrático, isto é teocrático. O sea, é a alma que faz ponte, podía ter sido outra, mas a que é ponte. A que é a ponte con o mundo celeste. Aquele que ele cría existirá. Ele é o herdeiro de cada deus, o protector da súa criação, da criação dos deuses, protege o rei, o faraón. Ele reprime os seus enemigos, eles, os deuses, reprimen os seus enemigos gracias a ele. Agora a súa majestade está no seu palacio. Ele é Atum, já falamos del, o deus Atum, porque une os pescoços, uneos. A súa protexá está por detrás daquele que permite o seu poder. O sea, aquel que traballa aliado con o poder do faraón, que é o poder dos deuses, ten un guardián dentro de sí. O propio faraón se converte en guardián dele, o guardián das súas costas. Diz, ele Knum é o modelador dos seres humanos, é o ceramista, é o deus ceramista, que ten cabeza de carneiro, que va modelando as almas humanas. Diz, ele Knum para todos os corpos, é o modelador das almas nos corpos, o criador que cría a humanidade. Ele é Bastet que protege as dúas terras.
aquele que o adorar terá protexado o seu braço. Esta imagem é belíssima. Bastet é a deusa gata. Então, a idea da gata, que ten o cariño que ten con os fillotes, ese sentido maternal, pues o faraón é esa deusa gata que protege as dúas terras. Aquele que o adorar terá protexado o seu braço. Ele Sekhmet contra quien transgride as súas ordens. Aquele a quien ele tivera versado está destinado á miseria. Sekhmet é a deusa leoa, é a deusa do karma, era a protectora non só do faraón, era a protectora da lei, era a deusa médica tamén. Era considerada a máis bela de todas as deusas porque era a beleza da lei, mas unha lei terrível, é a lei que con a súa garra faz justicia e protege e mata. Entón, el se converte, o faraón, en Sekhmet, nesa deusa leoa, contra quien transgride as súas ordens. Aquele a quien ele tivera versado está destinado á miseria. E por último, outro texto que diz que non sei onde está nunha tesis universitaria de una doctoranda, creo que de Coimbra, mas non vi de onde era este texto. É sobre o perfume do ollo de Horus. O ollo de Horus ten moitos significados. O ollo de Horus pode ser o sol, pode ser o ollo vengador de Ra contra as traições da humanidade a Ra, o sea, Sekhmet. Pode ser tamén a armonía de todo o que existe, porque nele resume todas as dualidades. O ollo é a suma de é a suma de a mitad, más mitad da mitad, más a mitad da mitad da mitad, más a mitad da mitad da mitad, más a mitad da mitad, o sea, é a suma de todas esas mitades que nunca chegan a ser a unidade, que se converten na unidade. Como que o todo é superior á suma das partes. Mas o ollo de Horus tamén é o ollo de Deus. O sea, a imagen no Corán, por exemplo, cando se fala do ollo de Deus, ou cando vamos de ferias a Turquía e aparece ese ollo de, como se chama, que te protege, porque representa o ollo de Deus. O sea, todo aquilo que é o ollar da vontade divina. Diz, o ollar, o perfume do ollo divino, de Horus, dotar-te-á de unha renda, dotar-te-á de energía, engrandecerte-á. O sea, que traballar pela vontade e ollo de Deus e todo o demás, como diz o Evangelio, será dado por acréscimo. O sea, si se traballa para aquilo que é o ollo divino, de que preocuparse demais? Todo o demás chegará de forma natural cando teña que chegar e como teña que chegar. Ben, e con isto temos feito unha pequena aproximación a elementos filosóficos en textos sagrados, en textos simbólicos e depois en textos dos Sebait, que son ya filósofos con nomes e apelidos, e que deron un pouco o camiño dunha filosofía para poder viver de forma armónica. Muito obrigado.